Aquí comeza Afiando a Agulla. Boas noites, señoras, señores, 10 menos 10 da noite, aquí en Afiando a Agulla en rigorosísimo directo, un programa que seguides a través de Nos TV na TDT, a través de www.irmandade.tv. Como cada programa ao comezo, imos con Sara Torreiro. Sara, contanos, en que vai consistir o programa de hoxe? O programa de hoxe vai consistir na entrevista ao membro do Bloque Nacionalista Galego, Francisco Rodríguez. Logo, falaremos de todas esas turbulencias que se están dando en Podemos, entre o sistema de listas e tamén pois as declaracións de Pablo Iglesias en relación á Marea Galega, as que xa retrucaron Xosé Manuel Beiras e o alcalde da Coruña, Xulio Ferreiro. Pois para analizar e debater estas cuestións están con nos hoxe na mesa Javier Carnota. Boas noites. Hola, moi boas noites. Benvido. Pilar García Negro, que se estrea hoxe con nos. Boas noites, Pilar. Boas noites. Un saúdo a toda a audiencia da Irmandade TV e a mesma emisora, claro está. Moi benvida. Na entrevista con nos, Francisco Rodríguez. Moi boa tarde e parabéns por este novo espazo e moitos éxitos. Foi gracias, entre outras persoas, gracias a ti, pois isto hoxe é unha realidade. Moitas gracias por estar aquí. Para completar a mesa, Pepe Arias, boas noites. Hola, moi boas. Que se estrea con nos nesta tempada, estiveras alá arriba tamén. Sí. E para completar a mesa, Denis Méndez, boas noites, Denis. Moitas gracias polo convite e tamén me estreo nesta tempada. E parabéns pola emisora. Benvido. Bon, pois imos dar comezo. Sara, imos co perfil de Francisco Rodríguez. Francisco Rodríguez naceu en Serantes, en Ferrol. Cursou Historia e Filoloxía Románica a sección de Hispánicas na Universidade de Madrid. En 1968 gañou as oposicións de agregado de Lingua e Literatura Española de Bacharelato a exercer docencia en Albacete. Fixo isto entre o 1969 e o 1971, logo en Ourense entre o 1971 e o 1973. En 1973 gañou as oposicións a catedrático de instituto, desempeñando as súas funcións como profesor en Cangas do Morrazo entre o 74 e o 76. Puerto del Real, Cádiz, Carballo, entre o 76 e o 79, a Estrada entre o 85 e Ferrol no 95. Foi autor dun vasto número de estudos, ensaios e investigacións relacionadas coa realidade galega, publicada, por exemplo, en 1976, Conflito lingüístico e ideoloxía na Galiza. A diagnose e interpretación da problemática do idioma galego experimenta con esta obra do entrevistado unha absoluta renovación, xa que aspectos de natureza económica, social e política ocupan un lugar relevante neste exame. Ademais disto, a súa bibliografía contén estudos moi documentados e clarificadores sobre autores e autoras fundamentais na nosa lingua, como, por exemplo, a evolución ideolóxica de Manuel Curros Enríquez, do 1995, Eduardo Blanco Amor, o desacougo da nación negada, en 1993, ou a análise sociolóxica da obra de Rosalía de Castro, do 1988. Por certo, falando de Rosalía de Castro, Francisco Rodríguez é un gran estudoso da poetisa galega. Nunha entrevista concedida á Xornal de Galicia, xa extinto, dicía que había que reivindicar a parte loitadora de Rosalía e non a chorona, como se fai moitas veces. Este último título de Rosalía foi o título da tese coa que se doutorou en 1988 en Santiago de Compostela. Enche un baleiro de investigación na historia literaria galega e significa un estudo riguroso, como dicía, en que se reinterpreta esa figura de Rosalía de Castro, tal como declaraba a Xornal de Galicia. O tribunal calificador estaba integrado por Ricardo Carballo Calero, Pilar Vázquez Cuesta, Xosé Ramón Barreiro, Claude Henri Poulain e Anxo Tarrío, e outorgoulle a máxima calificación. No apartado político, foi elixido deputado no Parlamento de Galicia no 1993 polo Bloque Nacionalista Galego e deputado no Congreso dos Deputados desde 1996 até 2008. Tamén foi secretario xeral da Unión do Pobo Galego entre o 10º Congreso, o do 2000, e o 30º Congreso, o do 2012, sendo relevado neste cargo por Néstor Rego. Forma parte do secretariado político da Unión do Pobo Galego e do Consello Nacional do Bloque Nacionalista Galego. Ben, pois este é o perfil de Francisco Rodríguez, unha longa trayectoria académica, política.
Pois sí, claro, porque xa son maior tamén. Vou cumprir dentro de uns meses 70 anos, non? Co cal, bueno, pois dá para moito, non? Quería comezar a entrevista relembrando aquela que fixéramos no Polígono, porque ademais de ser unha entrevista contigo, foi o noso primeiro directo, a ver se os nosos compañeros a poden poñer en pantalla. Aquela primeira entrevista, bueno, ainda non está moi rápido. Mira, aí estamos. Ese foi o noso primeiro directo de todos, aquel día. Un partido con unha organización política cambio con esto, que, vamos, ten o nacionalismo como zunia, e incluso ideolóxicamente con máis profundidade que o propio PSOE, porque o PSOE é un partido moito máis estrategista nese aspecto. Bueno, nada, quería recuperar este momento. Moi ben. Porque, bueno, hoxe preparando a entrevista lembreino. Francisco, en que situación está o nacionalismo galego nestes momentos, despois de tanto e tanto que se ven falando nos últimos meses, xa despois de superar eses primeiros impases, en que situación está a día de hoxe? Bueno, pois está nunha situación moi operativa, pero nunha situación que o caracterizaría pois de, vamos a ver, de certa preocupación, non? Pero non por o feito do alternativa nacionalista, sino pola propia situación obxectiva do país e da sociedade galega, non? Eu teño claro que as crisis do nacionalismo son, en certa maneira, tamén crisis da nosa sociedade, non? E nós estamos vivindo nunha sociedade que, despois de 30 anos de marco autonómico, pois na percepción social, moita xente non ve que teña mellorado o país. Estamos vivindo nunha situación internacional dunha globalización brutal, que no caso galego é de españolización, e isto ten os seus efectos, e despois estamos tamén en un momento de reformulación ou de reaxuste do panorama político dentro do réximen democrático español, non? É dicer, como facer para que isto continue sin que mude ou sin que haxa mudanzas de carácter cualitativo de ningún tipo, non? Me estás adiantando alguna das preguntas posteriores. Esa mistura de todas esas cuestións, home, pois é evidente que tiñan que afectarnos, non? E, desgraciadamente, no caso galego, eu penso que afectaron por unha vía lóxica e natural, pero que é problemática, que é a falla de confianza na capacidade do propio país, non? E isto que estamos dirimindo neste momento. Si realmente acreditamos que Galiza ten capacidade por si mesma, ou non ten. Neste dilema estamos. Eu, como nacionalista galego, teño claro cal é a posición. Nas últimas municipais se cada vimos unha excesiva diferencia entre os resultados que obtivo o Bloque Nacionalista Galego nas vilas do país, no rural, coas cidades. Que está acontecendo nos espazos urbanos do país? Bueno, vamos a ver, eu penso que é unha apreciación que pode parecer moi obxectiva, pero que non o é. Eu penso que o problema de fondo en todas partes é o mesmo. Que pasa? Que non é o mesmo o impacto que teñen determinados fenómenos en determinadas circunstancias en atención ao tipo de organización que tes, o tipo de política que fixeches nos últimos 15 anos, a capacidade do nacionalismo para defender os seus proxectos, que iso é moi variável, non? Entón, que en moitas cidades, moitas, es que son 7 nada máis, imagínate, en unha, iso non pasa. E en 4 é unha situación similar a de moitas vilas. Entón, eu esa apreciación non a comparto. Creo que o que existe é unha maneira distinta do nacionalismo de poder defender os seus proxectos. E é máis vulnerável nuns sitios que en outros, pero non faría esa diferencia vilas-cidades. Que o que acontece? Que se é certo, como hai máis vilas e máis concellos rurais de determinado tipo de características, é lógico que aparezcan moitas máis vilas e moitos máis concellos rurais onde o BNG ten unha presencia cualitativa importante. Pero o que sí quero dicir é unha cousa. Os resultados electorais colocaron ao BNG outra vez como terceira forza política do país a moita distancia do resto, non por 20.000 votos nin 30.000. Despois dunha situación crítica como a que vivimos hai 2 anos e medio, que está aí á volta da esquina. Entón, isto hai que sabelo. Entón, eu non nego ningún dos problemas de fondo que xa os indiquei antes, pero creo que sería facer un xuízo electoral equívoco, facer esa leitura que querías facer, porque os fenómenos da españolización, o fenómeno de estar pendentes da sexta,
o fenómeno de falta de confianza no país é unha cousa que non se produce exclusivamente en determinado tipo de ámbitos, sino que está xeralizada, é transversal a todo o país, como se diría agora. Que acontece? Que a capacidade de nacionalismo para combatir eso é irregular, é moi irregular. E entón o mapa aparece como que ten que aparecer. Falta máis ferramentas que as políticas, entendo. Claro, bastantes máis, e que as institucionais, non? E a historia ten o seu papel, a historia e o papel do BNG nos sitios ten tamén a súa importancia. O certo é que despois das últimas eleccións municipais, todos os partidos, grupos sociais, están debatindo moito sobre o escenario político que se abre. O BNG ven de tomar unha decisión importante, segundo algunhas voces, nese Consello Nacional, abrindo a posibilidade dunha candidatura galega ás eleccións xerais sin a súa sigla. Que importancia das ese paso? Bueno, vamos ver, nós xa dimos un primeiro paso que foi, donde se practicou, foi importantísimo, senón non teríamos resistido como resistimos, que foi facer o do BNG asambleas abertas. Eso non foi un bluff, pudo ser un bluff en algúns casos, porque eso depende de do tipo de militancia que tes, de como concibe cada quen as cousas, como se interioriza, non? Pero eu en concreto, donde vivín ese fenómeno, podo asegurar que en algúns sitios estamos vivos e podemos incluso avanzar gracias a iso, porque integramos moita xente que non era do BNG, o cal é tamén moi curioso de que na sociedade existe, a pesar de confusión, xente que ten claro que o país necesita unha forza política nacionalista. Entón, se deu primeiro ese paso do BNG asambleas abertas. Agora, o paso que hai que dar é, estamos en condicións subjetivas de recapacitar sobre si en Galiza pode, é capaz por si mesma e necesita unha presenza importante en todas as institucións internas e externas, porque hai historia e o nacionalismo galego está presente nas Cortes desde 1996. Eu non quero pensar en que pode pasar se eso se perde, porque eso tuvo unha influencia moito máis grande do que a xente común pensa. Tuvo unha influencia non solamente en que mudaron dúas ou tres cousas fundamentais respecto de Galiza, pero tamén obrigou a mudar o comportamento dos partidos do ámbito estatal ali, respeito de moitas cousas galegas, non respeito das estruturais, porque as estruturais non se mudan nin con un grupo parlamentar, nin se mudan solamente con resultados das eleccións. Esos son convulsións sociais de outro tipo que depois se poden cristalizar desde o punto de vista político. Entón, este é o momento de preguntarse esa cuestión. Nós pensamos que hai unhas condicións objetivas mínimas para preguntarlo. E por eso fixemos esa chamada que ten unha primeira fase, que é o Día da Patria Galega, e unha segunda, que se hai lógica consecuencia, entón, pois, estarmos todos dispostos a ir xuntos. A mí me parece que o criterio máis importante é o da unidade. O das siglas, e isto, eu non estou polo labor desto de pensar que as cousas aparecen pola cidadanía, é un fraude. É un fraude. É dicir, a min o que me parece que nos toman de coña como se fóramos xente infantil é unha sociedade que debía de estar moito máis madura nese aspecto. Acabas de falar dunha primeira parada que sería este 25 de xullo, entendo un 25 de xullo unitario, amplo. Claro, con o obxectivo de que todos os que participen están dispostos ou predispostos a debater sobre a posibilidade dunha candidatura galega, nacionalista. Hai que oír a esa candidatura galega, porque si ben escoitamos candidatura galega, Marea Galega, a hora de matizar, ás veces hai diferentes opinións. Neste grupo galego, xurídicamente constituído como un grupo galego, caberían forzas estatais? Vamos a ver, é que é contradictorio, é dicir, o que non podemos esperar, é dicir, eu non lle podo pedir... Estou pensando, por exemplo, en Esquerda Unida. Claro, pero é que eu non lle podo pedir a un partido de ámbito estatal que faga unha operación de araquiri absurda. Outra cousa é que persoas a título individual adiran a unha alternativa dese tipo, pero ninguén vai creer que se Esquerda Unida mantén unha posición de alternativa estatal que vai a estar polo labor de favorecer que os nacionalistas galegos engordemos a nosa presencia no Congreso dos Diputados. Volvo a repetir, como organización política. Outra cousa é que pode haber persoas individuais que tomen as actitudes que queiran, que tal como está este mundo hoxe é bastante complicado. Pero coido que o que non podemos facer é ser máis que inxenuos, xa non sei se ir á política da fantasía ou do autoengano. Cando un fai un grupo para representarlo no Congreso como grupo galego, quere decir que vamos a estar ali como un grupo parlamentar, ou se non sacamos suficientes para ter un grupo parlamentar, como grupo galego, con a denominación que sexa dentro do grupo mixto.
pero que será con independencia total, independencia de criterio e decisión, toma de decisións internas ao propio país. Todo o mundo que colabore e que participe nese grupo terá o lógico dereito a responsabilizarse da marcha política del e das decisións que haxe que tomar políticamente no Congreso dos Diputados. Bueno, eu penso que está claro que esa opción política non a vai aceptar unha forza como Podemos, pero que non é o que acabe de dicir, eso está no ADN de Podemos desde o comezo. En ese sentido, se claro, falou é un autoengano, bastante claro, non parece interesado tampouco. E despois, a mí o que me preocupa é que vaya todo en política non vale todo. Eu non podo decir que non, sí, haberá un grupo parlamentario no Congreso, pero oiga, usted vai a haber un grupo parlamentario de Podemos e usted está colocando todo para que haxa eso. Usted que me quere decir que despois usted vai deixar falar aos parlamentarios galegos cando se trate do tema de Galicia? Sí, iso é o que fai o PP e o PSOE. Desde que estamos nós, claro, se non chegamos a estarnos ali, non terían feito nin eso. Entón, creo que aquí hai que aprender tamén da historia e pasaron xa moitas cousas. Isto non é unha situación nova en relación co que a nosa presencia no Congreso. Pode ser a novidade, outra vez, de que ou seña máis forte, que tuvemos, que os gallases así, ou que seña máis plural. Eso verase a onde conduce todo isto. Por seguir avanzando, que xa quero abrir as preguntas da mesa, despois ainda teño alguna preguntiña máis. É dos que pensa que a próxima legislatura, esta legislatura que se vai abrir no Estado, vai traer procesos constituíntes ou simplemente se quedará en reformas, porque hai quen di que se todo se vai a xogar nesas próximas eleccións e hai quen di, bueno, ao final van a ser cambios estéticos. No, pero vamos ver. Onde estás ti máis ben? Bueno, eu estou máis ben, pero non porque eu estea, sino por un análise objetivo da realidade. Como análise. Vamos a ver, os grupos políticos que van a hegemonizar electoralmente a escena política española, todos sabemos que van ser, con lixeiros matices ou mudanzas, vai ser o PP, o PSOE, el tal Podemos e ese Ciudadanos, por certo, menudo invento, non? Isto sí que é para nota, uns señores que estaban decaídos e tal, de súpeto, a quen decidiu que isto había que levantarlo, se levanta como e queda, e estupendo todo. E seguimos creendo que todo isto é espontáneo. Bueno, pois moi ben que o crea quen o queira creer, pero vamos, como eu dixen antes, eu teño 70 anos e algún coñecimento da vida política teño tamén, e sei como se fan as cousas, non? Bueno, entón, eses 4 grupos políticos, ningún está por unha mudanza da situación do réxime, unha mudanza real. Están por revitalizalo e por reestructurar moitas cousas. O grave é que as que se van facer van ser involutivas. Por exemplo, a cuestión autonómica, se vai adiante calquer tipo de reforma, vai ser para peor, ou polo menos para cerrar determinado tipo de pasos máis, ou para facer algún tipo de saída pacata, cativa e ainda en riba máis discrecional. Ou vai ser para facer unha reforma electoral que, Deus meu, prefiro que hai, porque polos feitos podemos coñecelos, non? Sabes, o marco estatal que defenden forzas políticas que se presentan como renovadoras. A mí iso méteme realmente medo. Estás referindo a estes procesos de primarias novedosos. Pero que a reforma electoral que teñen preparados todos os partidos estatais é dese tipo. Non é para beneficiar as minorías, nin para beneficiar nada de nada. Todo máis, a mellor poden facer concesións a algo que pode ter a súa virtualidade positiva ou negativa según como se presente, que son unha parte das listas a mellor abertas, pero eso ten moitísimos problemas tamén. Xa veremos a ver en que desemboca todo eso. Pero en todo caso, ninguén discute a presencia do Estado español na Unión Europea ni as consecuencias da política da actual Unión Europea. Ninguén discute a estrutura unitaria do Estado español e ninguén discute o modelo económico-social, pero é que máis, por non discuten tampouco o réxime monárquico. Entón, non sei que proceso constituinte vai haber, francamente. Que vai haber unha reforma, é evidente, mude vostede algo para que as cousas sustanciais permanezan. Estás falando ben claro, imos abrir a mesa xa, Pilar, e despois Pepe. Ben, pois eu reitero o meu saúdo de benvida pola miña parte de inauguración a esta emisora e a súa audiencia, e o que poño sobre a mesa é unha recordación en principio de tipo
histórico. Na biografía abreviada que nos coubo contemplar e ouvir de Francisco Rodríguez, hai dous camiños que discorren de maus dadas, que son, así, por utilizarmos palabras convencionais, o político e o intelectual. Entón, aí é onde eu encaixo ou considero que o labor, efectivamente, a trayectoria xa de moitos anos de Francisco Rodríguez é seguidista, se a palabra valese, dunha tradición galega que conta cunha xinea e con nomes realmente ilustres. Aí podemos citar Castelao, podemos citar Ramón Vilar Ponte, o seu irmão máis vello, Antón Vilar Ponte, podemos citar don Ramón Otero Pedrallo, que o explicaba moi ben, cando dicía que daquela a súa xeración viuse abocada a facer de todo. E facer de todo era dedicarse, como no caso do Otero Pedrallo, ao máis a xeografía científica, a construíla realmente, a moitos pedos de historia, a facer a literatura de alguén que podemos cualificar hoxe como xigante, pero ele tamén dicía, pois a dar mítins e a facer moita pedagogía galega por moitos lugares. Ben, entón, a partir de aí, desa tradición que temos, que eu gosto sempre de lembrar, porque me parece que sen a nosa historia non entendemos nada do presente, pois eu quero lle preguntar ao entrevistado, a Francisco Rodríguez, se non observa tamén que en todos estes nomes que citei e aínda noutros do século XIX que ele estudou tamén, como Rosalía de Castro ou como Curros Enríquez, por suposto tamén, Pondal, en fin, temos moitos artistas como Luis Seoane, como Carlos Maside, tan relacionado con Santiago de Compostela. Hai un esquelete que eu coido que se pode caracterizar como de seren galegos, galegas, absolutamente desacomplexados. Non únicamente con moito amor polo país, que o tiveron, con o necesario orgullo profesional, senón que non se ollaron sendo persoas moi cultas, pero que non se consideraron apéndices dese paradigma ou dese modelo español. Entón, por que cito isto? Porque, agora formulo a pregunta, tanto a respeito desta tradición que temos, como, por exemplo, a respeito de unha idea moi repetida sobre a lingua actual, que está esmagadoramente aí premendo en todas e todos nós, que é dicer que é iso de clasificar as persoas, as galegas e galegos pola lingua, todos somos galegos, como se poden facer distincións? Só que, claro, eu aí lembro sempre que batemos cun feito fundamental e é que, eu non discuto, somos todos, faltaría máis galegos e galegas, pero claro, quen fala galego por toda parte e con todo o mundo, quen o practica sen rompendo as normas diglóxicas, quen o practica de maneira xeral aquí na Galiza, non só é galego, que o é todo o mundo, senón que quere que se note, quere exteriorizalo. Ben, na literatura aconteceu tamén algo semellante, en fin, de vez xa, a pregunta é, non seguimos estando, hoxe, 2015, século XXI, galegas e galegos, colectivamente falando, moito pendentes ou dependentes aínda desta, aspas, revolución cultural ou desta necesidade fonda de desacomplexármonos e de sabérmonos posuidores dunha autoestima que hai que facela exercer, non? Que non debe retallarse, que non debe, agora de aquí en diante, imos ter queimada, carneiro ao espeto, festas gastronómicas a esgalla. Eu non as quero, Deus me libre, eu non as quero menoscabar, pero digo eu tamén que a galeguidade poderemos exercer, poderá ir algo máis dai. En fin, non cadra todo, inclusive o labor político non pende moito de unha boa transformación cultural no sentido amplio. Bueno, é evidente que ese é un dos problemas que temos como pobo, non? Coido que temos
grande desinformación histórica, é penosa a seu punto de vista do que son o que chaman tradicionalmente pois as asignaturas de humanidades, non? Especialmente a historia necesitaba, en fin, unha reviravolta forte, non hai que ir máis lonxe e ver o que se estuda en Andalucía, por exemplo, nos libros de historia de ensino secundario ou de bacharelato, e o que se ou en Valencia, ou unha política españolizadora, á vista están tamén, non? Nin vou falar despois do problema social que temos da transmisión histórica no que son as tradicións familiares ou do apego ás realidades pois tan valiosas que temos no país de tipo cultural ou de tipo patrimonial, non? Creo que eso, efectivamente, fai unha mancadura moi grande, non? Pero hai a segunda cuestión que está vinculada a esta, que é a concepción a que se nos habituou de ser galegos, non? Aquí, o de ser galego está acoutado ao terreo puramente familiar ou gastronómico, non? O que se eliminou ou se intenta eliminar é que a concepción de ser galego efectivamente ten que ver cunha práctica social, cunha serie de dereitos, cunha serie de deberes tamén, de responsabilidades e unha palabra de que ti tens que facerte cargo da túa propia sociedade, non? E iso é o que na sociedade galega non funciona, pero por unha serie de mecanismos, entre outros, pois pola crenza desgrazada que se agudizou nos últimos anos de que efectivamente Galiza é un país pobre que por si mesmo non pode nada, non? É a grande diferencia, eu sempre o digo, cando eu clase nos anos 70, a maioría da xente pensaba que Galicia era un país pobre, pero que era por culpa dos gobernos de España. Iso era unha cousa que compartillaba todo o mundo. É máis, cando chegou a democracia, os votantes da Alianza Popular, a maioría non discutían esa cuestión. É dicir, ti podías ter un debate que todo o mundo se aceptaba que sí, que Galicia estaba maltratada. Oxe, é que o problema é que moitas veces a referencia ao propio obxecto referencial é que non existe. Entón, por iso, creo que na sociedade galega moitas cousas dinámica, desde fora. E se hai uns diseños que funcionan de determinada maneira, non se van mudar estando tranquiliños ou dicindo que a realidade galega é secundaria, que o que importa non se sabe que é castración xeral que vaya para toda Europa ou para o conxunto do Estado español. Veña, vamos ir avanzando. Pepe, Javier. Sí, eu penso que alén destes elementos que vos os dous comentabades, eu penso que na Galiza tamén temos unha dinámica moi propia, non? Por exemplo, o resultado de Ciudadanos non sería comprensible pois fora de Galiza, non? Que unha forza que pois ten unhas enquisas que lle dan un 10%, que aquí se chama marxinal, non? Que este en dúas cidades, en algunha vila, demostra que existe unha dinámica propia e eu penso que as mareas engarzan aí, non? De alguna maneira, eu penso que a sociedade galega ten capacidade, así o demostrou, pero eu penso que a hora de valorizar elementos políticos, e ti o tes comentado algunha vez, non chega só cos resultados electorais, senón tamén cos debates que se dan na sociedade, e eu penso que as mareas, aínda que sí que é certo que cuantitativamente non tiveron un resultado amplo, non? No conxunto do país, cualitativamente se conseguiron poñer un debate en riba da mesa, non? E a parte se dá nun momento no que o nacionalismo está dividido, porque tamén existe a Nova, Compromiso por Galiza, non? Outras formulacións, e alcaldes como Xulio Ferrer, Noriega, un momento da súa trayectoria política, no caso de Martiño, pois penso que casi, máis de 15 anos, non? Entón, eu, partindo desa reflexión, quería preguntarche dúas cuestións e despois seguimos debatindo. En relación ao que comentas de Madrid, eu penso que sí que é certo o que ti dis, non? Que o BNG estivera en Madrid foi positivo, non? Para o noso país, pero penso que tamén se dá un marco onde a alternativa a ese proceso constituinte, que eu estou de acordo contigo que ten un nivel de abstracción bastante grande, alternativa a unha segunda transición, onde nos ficaríamos, pois fora, non? Do marco de decisións actuais e da reconfiguración do Estado. Entón, eu penso que nese sentido, unha marea galega intentando transgredir as fronteiras do nacionalismo e do españolismo, como foi Ague, podería dar ese golpe en riba da mesa que permitise, pois abrir unha nova xeira, sempre cando se aceptase que o marco é galego, non? Que o señor Pablo Iglesias non ven aquí a dicirnos o que temos que facer.
E despois, en relación ao Día da Patria, tamén che quería preguntar a túa opinión sobre un Día da Patria convocado polo pobo galego, no sentido de que partira de persoeiros, de xentes do mundo da cultura, de diferentes eidos, e que as organizacións políticas, bueno, pois ficasen nun segundo plano como motor auxiliar para poder viabilizalo. Bueno, empezamos pola segunda porque é menos complexa, non? Bueno, da segunda, eu vou repetir, creo que nos facemos un fraco favor a nos mesmos autoenganándonos. Non hai o pobo galego un ente abstracto. Cando alguén convoca, pois son persoas que pertencen ou a unha organización política, ou a un sindicato, ou a unha asociación de veciños, ou a unha asociación cultural, todo é legítimo, ou incluso a persoas individuais que deciden ante unha situación de emerxencia que teñen un valor cualitativo moral superior e eles fan unha convocatoria. Por algunha destas vías ten que vir, pero ven por unha vía de alguén que ten uns proxectos, uns obxectivos que son legítimos. O importante é se iso despois se debate colectivamente e chegamos a un acordo e chegamos a unhas conclusións. Entón, eu penso que a convocatoria do Día da Patria, para min, o máis correcto é que faga quen a faga, parta do suposto de que existen partidos políticos, que existen sindicatos, que existen organizacións culturais, que existen organizacións veciñais e que existen persoas cualificadas que queren prestar o seu apoio ou incluso a súa iniciativa a ese proxecto. Entón, o digo, máis que nada, por non facer unha negación cínica da realidade, que a min eso preocúpame moito, non? Porque ver procesos, en fin, participativos, como os que tuvemos que ver en moitas cidades galegas, pois é para nota o ver como os señores que salen eleitos pertencen todos por orden, en fin, correlativa aos partidos que forman parte desa... Eso onde? En todas partes. En Coruña son 2, 3, 4, son cada un da organización política. O sea, o que non podemos é negar eso. Ora, e eu, me parece legítimo, pero vou repetir, non podo vender gato por lebre, porque as cousas nunca son, non hai espontaneidade na política, nunca, sempre é unha iniciativa de alguén que, ademais, é lógico, se eu eso é que comparto, non teño problema ningún, e me parece, ademais, un resultado estupendo, non? Bueno, entón, vayamos agora á segunda cuestión. Vamos a ver, como ti moi ben dís, as mareas, primeiro, a mí xa me resulta moi difícil homologar eso, porque primeiro son nomes distintos en cada unha das cidades ou vilas onde se presentaron, con composicións variáveis, porque non en todas partes foron con os mesmos partidos, nin con, en fin, foi un pouco caótico en ese aspecto, non? Bueno, ti o que non podes pretender é que unhas cousas que teñen unha influencia importante, pero que está limitado a unhas vilas ou unhas cidades, por arte de maxia vai aparecer unha cousa de ámbito galego, non? Creo que hai partidos que teñen ámbito galego, esas mareas teñen un grau de influencia respetável, se elas queren colaborar en ese proxecto de unidade, lóxicamente todo o mundo deberíamos ter cabida. Entón, o que hai que facer é un proxecto que delimite moi ben cales son os obxectivos. Entón, para min, se os obxectivos son ter o grupo parlamentar en Madrid, se o obxectivo é que depois ese grupo parlamentar se vai definir na parte práctica polo que decidamos aquí. Se as persoas que van ali teñen un programa de mínimos que poderíamos caracterizar, eu diría que de nacionalista, porque senón tampouco ten moito sentido ter un grupo parlamentar en Madrid. Non hai ningún grupo parlamentar, a non ser que nos fagamos regionalistas, que é residual, totalmente eso, ali nada máis que hai o caso de Asturias, os demais son todos grupos que teñen unha vocación nacionalista clara, incluso Coalición Canaria. Pode ser despois o fraudulenta que se queira nas prácticas, non? Pero a teorización é nacionalista, que é o que xustifica tamén que ti teñas que ter esa presencia ali, porque senón, a mí me parece que é totalmente absurdo, non? Entón, con ese diseño, con ese diseño, pois aquí cabe todo o mundo que queira. Ahora, eu vou repetir, non sei se é o destino ou a función dunha forza política de ámbito estatal a axudar a ese tipo de proxectos. Eu non o creo. Eu non o creo. Ora, pode ser, hipotéticamente, non o discutirlo, non creo que se seña. O que sí sei é que as forzas políticas que teñen vocación nacionalista sí teñen que ter esa posición. Son unha cuestión. Eu penso que o que deberíamos facer, de feito a nova o fixo en diferentes procesos, é preguntarlle a esas forzas estatais o que queren facer. Sí, bueno, pero primeiro, pero vamos a ver, pero perdón unha cousa, en calquer casa medianamente normal, primeiro se lle pregunta aos da casa, non? Que facemos nós?
Claro, a mí o que me preocupa destes procesos non é que unha forza política legítimamente fale con quen queira de fora. O problema é que non se fale dentro. Eso sí que pa nota. Disculpa, Paco, consideras que a sección galega de Esquerda Unida non é da casa, é de fora? Ainda que sexa xente que fai política en Galicia. Pregunto, non? Por os seus feitos os coñeceredes. Eles seguiron hasta agora unha disciplina radical respecto do que se decide en Madrid. Eu non estou falando do que poda pasar no futuro, porque me imagino que Esquerda Unida vai ser unha das forzas políticas máis afectadas polo que vai pasar este fin de semana. Eu non comparto esa visión, pero eu me remito á historia de cada forza política. Home, eu se estou en Comisións Obreiras é porque teño unha vocación de que haxe un sindicato español forte, non? E che podo asegurar, por exemplo, na cidade onde eu vivo, é inexplicável hasta a candidatura do Concello sin Comisións Obreiras. É máis, estaba feita no despacho de Comisións Obreiras. Javier, e despois Denis. Bueno, me gustaría afastarme un pouquiño do que o debate, pero sí que é certo que, ou por onde fui camiñando o debate ata agora, pero sí que é certo, primeiro, o recoñecemento importante que como afectou, porque tive a oportunidade de vivir o seu nacemento en primeira, ao menos un certo achegamento aos lugares onde se produciron, da importancia da presencia nacionalista no Congreso e no Senado. Por exemplo, no Partido Socialista obrigou a crear un pseudogrupo o máis parecido posible ao que daquela tiña tamén o propio PSC, non? Intentar montar un grupo galego que estatutariamente non podía ser porque non tiña as mesmas condicións de relación co PSOE que tiña o Partido Socialista de Cataluña, non, que era un partido independente dentro da federación, non? O outro era unha federación dentro do Partido Socialista. Pero, bueno, si se conseguira certa independencia, todo eso foi precisamente pola necesidade de portavocías propias, que tamén se abriron no Partido Popular, porque había esa demanda pola presencia tamén, e ninguén pode escapar o que influíron precisamente os grupos cataláns e vascos ao longo de toda esta trayectoria, que parece que camiñamos cara a un precipicio de todo eso, vai afondar por unha catarata, vai resurdir un mundo novo, non? Eu creo que non vai ser así, coincido coa análise que facía o invitado de hoxe tamén, en que me dá a impresión de que a transición esta que se quere vivir vai ser moitísimo máis serea e moitísimo máis escasa do que a todos nos apetece e da fame que temos todos de cambio, non? De todos os xeitos, centrándonos en Galicia precisamente, a mí interésame moito como vai evolucionar o pensamento nacionalista. Coincidía precisamente con Pilar no feito de que creo que adoecemos, comparado con outras nacións dentro do que é o territorio español, en esa capacidade de expresar, non, a nosa galeguidade, sexa do xeito que sexa, pero expresala con liberdade, sin ningún tipo de atranco, non? E ao mesmo tempo me dá a impresión de que iso tamén sucede a hora de constituirse como ente político, é dicir, é moi difícil atopar uns puntos de confluencia que poidan facer unha presenza nacionalista forte ou como tiveron en outros momentos, con capacidade de goberno en Galicia, por decirlo así, como primeira ou segunda forza, nunhas eleccións. É iso debido a que sempre o nacionalismo se viu como un nacionalismo de esquerdas e incluso foi vendido como un nacionalismo de esquerdas radical, é dicir, por exemplo, que a falta dun nacionalismo moderado? Non, vamos a ver. Eu penso que hai unha distorsión entre a imaxe do nacionalismo en Galiza, as necesidades da xente e o que a xente pensa que é o nacionalismo. É dicir, hai unha distorsión dese tipo que unha parte derivada de incapacidade propia e outra parte é de que os enemigos do nacionalismo dentro de Galicia son infinitamente, tienen moitísimas máis capacidade frente ao propio fenómeno do que teñen en Cataluña ou en Euskadi. Os ataques que reciben os cataláns desde fora son brutais, pero na prensa catalá incluso colles a vanguardia ou colles aquilo vivível, non? E aparte depois que eles teñen a súa contraprogramación. O que acontece aquí
é que somos un pobo excesivamente desprotegido e con unhas clases medias que non cumpren unha función, digamos, mínimamente rectora, non? Entón, eu penso que iso agudiza as cousas. Entón, non é o programa do BNG o que resulte chirriante respeito das necesidades do país. Home, pudo haber fenómenos históricamente que sí, que a mellor pois se fixera unha leitura moi vasquista da nosa posición nos anos 80, houve momentos que sí, pero en xeral non foi ese problema. Nin o problema é que asuste ao pobo pois a análise, o diagnóstico dos males do país, porque aí sí que ninguén che leva a contraria. En todo caso, onde hai discrepancia o pode habela é na alternativa. Claro, se eu lle digo a un señor galego que eu non son español, está claro que dificulto moito a miña mensaxe, verdade? O grave é que eu non me sinto español. Eso é evidente. Teño dúas maneiras, non? Ou ese tema obvialo, pero ese tema se pode obviar como voutade, pero como trasfondo político non se pode obviar, non? Entón, eu que digo todo isto é porque creo que moitas veces a sociedade galega o que non fai é unha concatenación lóxica entre o diagnóstico e as solucións. Que isto lle pasa a moitas sociedades, pero na nosa é unha cousa crucial. Pero non falta tamén unha incapacidade de seducción, de momento, especialmente do Bloque, que foi quizá o que tivo a oportunidade, de seducción da clase media. Sí, claro, pero o problema é que a clase media tamén ten uns criterios que o BNG non ten capacidade para modificalos así tan facilmente. E despois, todos os intentos que se fixeron dun nacionalismo que ti chamabas moderado foron deseñados a fracaso porque non eran funcionais respecto da sociedade galega. Ese papel xa o cumpría o PP e o PSOE. É dicir, o grave é iso. É dicir, que se ti pensas que en plan galego, con a mesma práctica política autonomista, por exemplo, non? Dicir, bueno, non, é que eu son autonomista, ou eu son partidario dun capitalismo de rostro humano, favorable ás persoas. Pero cando falaba de moderado, falaba máis no estilo de que, podendo ser absolutamente soberanista, non se presente sempre vencellado calquera postura cercana ao soberanismo, vencellada sempre a un programa político de extrema esquerda ou de esquerdas, senón de que houbera tamén a posibilidade de ofrecer un programa político conservador, quero decir, como existe o PNV ou como existe Converxencia. Sí, pero vamos a ver, eu penso que aí o que fallou é que non se... Vamos a ver, que o peso dos sectores populares é dentro da política do BNG, non no programa. No programa, o programa do BNG é un programa que favorece a pequena e mediana empresa, clarísimamente, e máis, ninguna forza política houve no país que tirara tanto polo pequeno comercio como nós. Ninguna, no teórico e no práctico, con todas as limitacións que sexa. Pero eso non valeu para convencer prácticamente a maioría dos comerciantes de que tiñan que votar BNG, non? Entón, eu penso que o problema non está aí, o problema é que hai despois o salto político que hai que dar ao nacionalismo, que eso, por moitos motivos, a moita xente, pois, non sei, rénxelle, ou son capaces de facelo para unhas eleccións municipais, pero non para unhas eleccións xerais, ou viceversa, bueno, deixando ao marxen de que eu cada vez poño máis de todo un entradito desde o punto de vista electoral. As eleccións, o grave que están tendo, que cada vez son elementos máis fungíveis, fráxiles, e que a súa fiabilidade como cousa fixa, como un retrato estático, eu cada vez lle vexo isto máis problemas. Creo que nos estamos, claro, é que, a parte xa do problema participativo, non, de que estamos... Casi un 40% que non participan. Claro, estamos, en Ferrol, é o 47% os que non participan en unhas eleccións municipais. Claro, que iso faixe unha radiografía da sociedade que creo que debíamos de repensar tamén moitas cousas, o que hai un descrédito grande da política, e dentro deso, efectivamente, a túa posición é unha posición minoritaria, pero volvo a repetir, minoritaria sí, pero é un organigrama de 8 partidos políticos é a terceira, Claro, eso que había que decirlle aos señores da Voz de Galicia, non? Pero se ustedes, ustedes é unha minoría, sí, pero entón usted que é dentro do panorama mediático español? Usted teníamos que pechalo, porque non o ve nin o 3%.
que ese é o problema, non? Pero está sustida por... Non, pero é curioso, porque os tópicos... institucións. Pero os tópicos se repiten continuamente e dicen, alguén terá que decirte que, mire, esos son tópicos, non? Que non resisten, ni siquiera na competencia do mercado súa, non? Porque están estudios detrás, que senón... En primeiro lugar, quería felicitar ao BNG, non? Así, a título individual, porque efectivamente creo que a decisión que toma no Consello Nacional, na cal aposta por unha candidatura de unidade nacional galega, é unha decisión valente, estades dispostos a renunciar ás vosas siglas, é un paso difícil, non? Dixo, bueno, outro día decía o propio Beiras, que eu non coincidía moito con Beiras últimamente, pero me gustou, non? Cando, digamos, reconoceu o valor do adversario, creo que algo do adversario, máis que do adversario, do que está ao lado, pero non está no mesmo sitio, non? E iso é algo moi importante en política, sí, e creo que foi unha decisión valente, non? Por parte do Consello Nacional do BNG. O que sí que creo é que si realmente aposta de verdade o Bloque por entrar en esa marea galega, non se lle debería pechar as portas a partidos como Esquerda Unida, nin siquiera a Podemos, porque Podemos, en todo caso, se autoexcluirá el, non? E, bueno, creo que, en todo caso, debería ser unha línea de intentar unir o máis posible, non? Eu hoxe fun a un xantar de homenaxe a un traballador da universidade que fora sindicalista da CIGA, estuvo antes a Esquerda Galega, tal. Ali había un montón de xente, estaba conmigo un profesor que aínda, bueno, que segue afiliado ao BNG, aínda que non participa moito activamente, non? Entón, el decíame, sí, eu creo que canto máis xente mellor, non? E había xente do BNG en el xantar tamén, e decían que estaban animados, non? Coa idea desa marea galega, aínda que, bueno, tiñan medo do papel que pudera xogar finalmente pois a Nova, tiñan bastante claro que Podemos, efectivamente, na línea do que dicen que comentou hoxe Pablo Iglesias, que non iba a querer entrar aí e tal, non? Entón, eu creo que realmente non estamos en un momento de preocuparnos demasiado, sino máis ben en un momento de intentar ser optimistas e ver, efectivamente, de si esa marea galega, pois, vai para adiante, non? Para ter un grupo parlamentario en Madrid e para, obviamente, pois, defender os intereses do país e das maiorías, non? E despois, eu sí que coincidía con Javier en unha cousa, que eu creo que igual o nacionalismo non é tanto que se presentara como demasiado de esquerdas, que igual alguna vez tamén, senón que a veces igual, claro, hai dous eixes, non, na política, nas nacións sin Estado, que son o eixe social e o eixe nacional. E claro, hai momentos nos que o eixe social ten máis importancia, pois porque estamos en crisis, porque o debate é outro, non? Entón o debate é máis esquerda-dereita. Entón a veces, se non acertas co que está pedindo a xente, entón faz moito fincapé no eixe nacional, pois a xente pode pensar que o único que che preocupa é a lingua ou ese tipo de cuestións, non? E, bueno, a verdade é que non tiña ningunha pregunta concreta preparada, pero a pregunta que fago é se realmente a decisión esta que se tomou no Consello Nacional do BNG é unha decisión que se vai a ir con ela ata as últimas consecuencias, no sentido de apostar firmemente por unha candidatura de unidade nacional, que de feito utilizas o término nacional e non nacionalista, o que eu considero positivo hasta certo punto, non? E se vai a falar, pois obviamente, con Anova, con Compromiso por Galicia, con outros colectivos como Cerna, non? Que sacaron bastantes concelleiros por aí, hoxe me decían precisamente neste xantar, e ainda sacaron moitos concelleiros esta xente de Cerna e tal, non? E coas mareas, lóxicamente, que é un fenómeno moi importante, non se debe devaluar, non? É dicir, se vai falar con toda esa xente ou é unha destas propostas que se fai en estes rifirrafes que hai antes das eleccións e logo ao final cada un vai pola súa conta? Esa é a miña pregunta. Bueno, eso terías que preguntarlle a todo o mundo. A Xavier Vence, No, aos demais, non? Home, nós si facemos esa proposta porque acreditamos nela, pero xa che dixen que nós acreditamos nela, como é lóxico, todo o mundo ten os seus puntos de partida, non? E o primeiro punto de partida é unha candidatura de unión galega, non? A mí non me gusta moito isto das mareas, porque francamente mareas non hai en toda Galiza, hai en 2 sitios ou en 3, ou en todo caso na costa, quero dicir, non me parece que seña boa táctica andar utilizando un nome que ademais non está generalizado, é dicir, desde logo en Ferrol
chamase Foro Común, como de Barcelona, por certo, non creo que seña casualidade, non creo que haxa inspiracións divinas do Espírito Santo que alguén non as transmita, non? Digo xo porque, en fin, entón, falemos de nós como protagonistas, do povo galego como protagonista, que se expresa a través de organizacións políticas, sindicais, sociais e de persoas, de tutti quanti. E todo o mundo que estende nesa idea, eu penso que o que temos que facer é poñernos de acordo. E é o que, aonde nós eso témolo claro, porque, vamos ver, eu tamén quero dicir unha cousa, creo que non nos podemos desvalorizar tanto. Eu non lle fago caso ás enquisas, non? Pero as enquisas que salen sobre as eleccións xerais, que non valen, porque non valen, primeiro, porque moitas estarán cociñadas, e outras porque estamos aínda a moitos meses, todas dan que o BNG por si mesmo pode sacar un ou dous diputados. É tan dramático e tan terrible pensar que se nos unimos, e eu vou falar primeiro dos nacionalistas, non podamos chegar a un nivel de voto onde aseguremos totalmente a presencia parlamentar en Madrid. Seguro, non hai problema. Bueno, pero iso hai que telo claro, porque se non parece que nós estamos aquí abocándonos a non sei que, non se sabe por que debilidades conxénitas. Creo que temos que aclaralo tamén. Ti non sei se te acordarás a Voz de Galicia con as eleccións europeas que panorama daba. Claro, daba que o Bloque votaba o 4% da xente. Bueno, pois mire, despois ao final resulta que foi o 8,5%. A última vez anterior, cando non houbera ruptura de nada, foi o 9%. Entón, quero dicir que a nós tamén nos fan uns traxes que non se sabe moi ben, eu sei moi ben que intención teñen, pero digo, porque nós primeiro temos que acreditar, e eu penso que das forzas políticas que se autoproclaman nacionalistas, mentre se siguen autoproclamando nacionalistas, será poñerse de acordo primeiro entre elas. Despois pode haber cousas nas que discrepemos e podamos dicir, bueno, pois, isto se pode agrandar máis ou non. Agora, vamos ver, eu non estou por unha política onde solamente actúe ou diga en función do que actúen e digan os demais. Eu teño que ter o meu criterio, ao marxen do que pense Podemos, como ao marxen do que pense Esquerda Unida. Eu teño o meu criterio. Despois pode ser un criterio que compartamos ou non, e que teñamos que modular ou incluso ao final rectificar se vemos que hai razóns de peso polo que se debe de rectificar. Pero non ten moito sentido partir xa de suposto, non, eu vou actuar en función do que me digan os demais. Non, mire, eso non. O que quería decir, a ver, obviamente... Se non vamos ter tempo para... Unha cousa moi breve. Obviamente ser unha forza minoritaria é plenamente respetable. Eu estou nunha que sacou aínda menos votos, bastantes menos. Entón, a partir de aí... Pero que minoritarias son todas. Todas son minoritarias. As que hai maioritarias, aquí foi o PP e o PSOE, non? Claro, o interese de facer esta eu chamolle Marea Galega porque non me sona mal a priori, pero bueno, se pode chamar... A mí, por exemplo, non me gusta. Pero se pode chamar de outra maneira. Pero o interese realmente sería que se fora unha única papeleta contra o bipartidismo, por usar términos que todo o mundo entende, e Ciudadanos, que creo que vai ser pouco relevante en Galicia polos motivos que dixo antes Pepe, esa papeleta na que, sendo moi utópicos, finalmente Pablo Iglesias non presentara aquí lista, esa papeleta podería non só quedar sobradamente por diante do PSOE, senón disputarlle a xemonía ao PP en lugares nas circunscripcións da Coruña e de Pontevedra. E non é o mismo ter 3 deputados en Madrid que ser a forza máis votada ou a segunda máis votada ao borde do PP. Entón, eu ese o interés que lle vexo, porque ao final os resultados en política é o que mira todo o mundo. É dicir, é importante ter un proxecto, é importante ter unha estrutura, é importante ter unha organización, pero tamén é importante ter resultados. No, pero ao final o que vai definir e o que te vai justificar a longo prazo vai ser o tipo de práctica política que fagas. Por suposto. Eso pode non vale todo. É que estamos caendo nunha trampa, estamos caendo nunha trampa moi grave. É dicir, sin votos non hai legitimidade social, estou de acordo, pero quen pense que exclusivamente os votos é o que justifica a existencia dunha forza política, bueno, pois iso é 2 telediarios, estaremos mudando de siglas cada 3 anos. Home, non penso que iso vai a ser a mellor solución, vou repetir, para un país en unha situación de normalidade como a nosa. O problema é se temos o mismo diagnóstico sobre o que está pasando en Galiza ou non o temos. Esa é a cuestión. E 2 diputados poden valer máis que 5 caóticos. 2 clarificados valen máis que 5 caóticos. E eu non me gustaría xa decir isto, pero vou non decir.
O problema do BNG en Madrid non estuvo en estar no grupo mixto con 2 ou 3 diputados, porque tiñamos un protagonismo, e se pode comprobar no diario de sesións, maior que o PNV, maior que Coalición Canaria e maior incluso que Esquerra, moitas veces. Non estaba aí o problema. O problema cal era? Que o que pasaba ali ten un cordón hixiénico brutal para fora. Ese é o problema. E ti depois non tes capacidade, unha parte pola túa culpa e outra parte por factores que non son da túa responsabilidade, a poder divulgar eso. E o que cambiou nos 3 últimos anos non é que como estaba eu, non, mudou que as circunstancias mediáticas se apeoraron sensiblemente en contra do nacionalismo, e en particular en Galiza. Claro, ora, se a xente pudera ver directamente aquelo, quedaría barallada. Entón, o problema, volvo a repetir, non é tanto numérico, que sí, vale para que te podas defender mellor, para que señas máis respetable, para que incluso a censura seña máis costosa. Non é igual actuar na quenda, onde che dan 30 minutos, que actuar con 10 e esganado. Eso é evidente. Pero ese non é o factor cualitativo. Eso a min sí que tamén me preocupa moito, porque hai xente que pensa que a arribada de 5 diputados galegos a Madrid vai ser unha panacea. E volvo a repetir, superar o nivel dos diputados e diputadas nacionalistas vai ser imposible, eso xa vos lo digo. E é máis, agora nunha situación bastante máis complexa desde o punto de vista político, moito máis cruzada e con todo o mundo con os seus intereses moito máis agudizados e todo o mundo disposto a facer moito máis demagoxia. Nin o PSOE vai actuar igual, ningún partido político dos que están no Congreso vai actuar igual que actuou durante os últimos anos. Entón, bueno, por eso para min o que se defende é moi importante, o que a sociedade saiba en función do que estamos ali. Porque cando chega a hora da verdade, eso vai ser o que vai valer. Eu non sei cando eso pode ser. Ou educar a sociedade nunha determinada dirección. Podíamos falar do caso grego, non? Que é moi interesante. Ao final, vai haber que enfrentar o problema. Bueno, quen pense que a solución era solamente votar a Sirisa, sin clarificar, pois creo que estamos nun error, e aos povos, ao final, lles acaba aparecendo sempre o problema. Bueno, pois será mellor que teñamos claro que 4 cousas vamos facer, facelas, asumilas, depois, se temos 3 diputados, ou 5, ou 2, ou 1,5, bueno, pois, home, é importante, pero non creo que esa vaya a ser o dilema a resolver como gran solución. Pero, como estades faladores, vai ser moi complicado. Vouche pedir un telegrama, Pilar. Sí, pois moi breve. Gustaba lembrar a teor de todo o que estaba escoitando atentamente unha anécdota que lembrei nun artigo meu recente que transcrevo ou reproduzo das mesmas palabras do protagonista, que foi Salvador Fernández Moreda, no desempeño del como deputado do Congreso de Madrid, do PSOE, claro. Entón, ele contou, foi coido que un acto de sinceridade, que, claro, cando empezaba a ferver o gravísimo problema do naval en Ferrol, el, que era deputado pola provincia da Coruña, pois preparou algunha iniciativa ao respecto. Estou falando dos anos 80, no Congreso dos Deputados en Madrid. Preparouna e a iniciativa non chegou a ser defendida en absoluto, non existiu, porque o xefe de filas puxolle o veto, o stop, tiña que pasar tropezantes peneiras, e, en definitiva, non existiu, de maneira que el puido comprobar en carne propia o contraste entre a súa boa vontade ou a súa atención a un problema realmente descomunal e o que entendería que sería o seu cumprimento de labores de tarefas como deputado galego e despois o que era. Ben, isto non é unha fantasía en absoluto. Eu tamén sei do que falo cando falo de grupos parlamentares e do que é unha disciplina de grupo e de unha observación que me coubo facer durante 14 anos consecutivos, neste caso no Parlamento galego, claro. Entón, a cantidade de anecdotario, a casuística enorme que eu teño de compañeiros e compañeiras no Parlamento, do PP e do PSOE, que por iniciativas defendidas polo Bloque Nacionalista Galego e en concreto por min mesma, me viñan despois agradecer, case ou sen case, felicitar
que eu soubese que estaban de acordo con, máis que, como lles eu dicía, estaban así, eu enchería un folletín con isto, e non, de verdade, non estou fantaseando. Entón, claro, aí vou ao que Francisco citaba tamén no sentido de que, claro, a tona electoral é fundamental. Líbreme Deus de opinar o contrario, como non? É un teste que te retrata e que mesmo vai moito máis alá, seguramente, do que debera ir como retrato político. Ora ben, despois, eses votos, ou mellor dito, eses postos serán para algo, e definirémonos en función non dos votos que nos teñan dado, senón de como os utilizamos, porque serán cargos delegados nosos. Entón, nesa medida, o que observo é que hai, vou non dicer claramente, clarísimamente, a respecto de Podemos e a respecto deste tipo de nova coloniaxe que temos sobre nós, que parece que temos esa cruz na Galiza. Hai neocunerismo, con todas as letras, hai neocunerismo, que xa o herdamos do turnismo do século XIX, que continuamos con el no século XX, e que parece que temos que esa cruz no século XXI. Pero imos ver. Eu poñome agora na perspectiva, e concluo xa, Aurelio, rapidamente. Póñome na perspectiva de eu como, se me permitides, como profesora, como escritora, como, en fin, analista literaria, se me permitides que me denomine así. Eu vou a bordo un escritor, unha escritora de fora da miña propia nación, o primeiro que fago é enteirarme. Claro, neste caso vou a bibliografía, verdade? Porque se non arrisco, eu arriscaríame a que me coloquen con toda a xustiza o marbete ou o cartel de arrichada, de estúpida ou de pretenciosa. Claro, teño que enteirarme procurando ser na lingua dese escritor ou desa escritora, sexa unha grande figura ou non o sexa. Bueno, ese mínimo, esa mínima cautela é a que eu pido para min como galega. Quer dizer, calquer señor ou calquer señora de Madrid, de Cuenca ou de Barcelona, ou de Jaén ou de Sevilla. Claro, o primeiro, cando ven aquí a Galicia, sitio distinto, que dicían aqueles cantantes, non? Aquel grupo, os Resentidos, efectivamente, que xa tiña un nome bastante simpático tamén. Bueno, pois ben, será o primeiro, é dicir, isto é un sitio distinto, entón voume enteirar. Entón, aquí a política de que vai? Que é o que houbo, que é o que hai? Ou é que nacemos onte todos? Ou é que aquí non hai historia? Entón, eu non lle vou pedir a ninguén erudición sobre o que nin sequera eu teño sendo galega. E galega preocupadísima por quererlo ser a fondo. Non, eu non falo de erudición. Falo simplemente de que se veño, como será que é o que hai, que é efectivamente o que. E entón, claro, ou entón, eu estou no meu dereito como galega, é dizer, non son vendedores. Claro, pois entre vender un produto, unha marca, como está de moda dicer agora, e entre defender un proxecto que requere, como todo o mundo, un mínimo coñecemento das condicións, efectivamente, de cada quen, pois hai unha diferenza grande. Entón, claro, eu non vou perder o tempo examinando a este persoal. Eu non vou perder o tempo examinando a este persoal para que me conten a ver en que lugar os portos galegos e a súa actividade lle tocaría o día de mañá, que dentro dos meses, e xa no próximo semestre prácticamente. Nin vou perder o tempo preguntándolles se teñen unha mínima idea do que representa no PIB galego a pesca galega. Teñen un poquito de por favor de idea do que representa a pesca galega. Ou teñen algunha idea concreta dos sofrementos do sector lácteo galego. Como non a teñen, entón, claro, enteirense. Para se enteiraren, terán que ter en interlocución. Primeiro terán que viren, efectivamente, a aprender algo. E logo, claro, todo iso xa sei que depende do que denominei o neocunerismo. Pensar que todo isto somos. Hai un centro, é como o teatro en provincias, da miña infancia, adolescencia e de hoxe tamén. Claro que hoxe xa non o din así descaradamente, pero antes era a concepción radial
verdade que sí? En Madrid, entón agora vamos a hacer provincias. Bueno, pois mire, o esquema de vamos a hacer provincias, non, vai ser que non. Vai ser que non. Para min, polo menos, vai ser que non. Francisco, para rematar, a isto que dicía, queres poñerlle a guinda ou non? Non, eu penso que xa está suficientemente posta, non creo que haxa que... Saltamos a mesa xa, sí, con o impulso que nos dan unhas boas palabras a poder plantar a mesa. Bueno, pois xa levamos máis dunha hora de entrevista, falastes moito, temos que seguir continuando co programa. Moitas gracias por estar aquí, falaches claro. Parabéns e que teñades moito sorte, que será a sorte de todos e todas nós tamén. Canto máis traballamos, máis sorte temos. Pois, ves, eso é acreditar na capacidade dun, aí o tes. Pois moitas gracias, Francisco, moitas gracias, Pilar. Bueno, e os tres seguimos coa actualidade. Un prazer, eu que estou bien na graduación, un prazer e parabéns de novo. Moitas gracias. Bueno, imos 5 minutos, en 5 minutos estamos aquí de volta, imos con temas de Vir e Birloque, e en 5 minutos estamos aquí de volta con Sara Torreiro, información sobre esa entrevista de Pablo Iglesias que descarta integrarse nunha Marea Galega. Forasteirador, déixame respirar, non me prohibas o vento. Non sei quen che invitou a pasar, pero estásme comendo. Vaite, non te quero máis aquí, confundes meus sentimentos. Sentir as ondas romper, que apaguen xa ese inferno, que apaguen xa ese inferno. Nesta gran cidade.
Podemos celebrará este mes de xullo as primarias para configurar as súas candidaturas ás eleccións xerais. As listas serán abertas, pero haberá a posibilidade de votar equipos completos, o que se ven coñecendo como lista plancha. As críticas a este sistema é que favorece as candidaturas máis coñecidas, neste caso as apoiadas pola dirección do partido. A deputada de Podemos Andalucía, Teresa Rodríguez, xa expresou a súa disconformidade co sistema. O secretario político de Podemos, Íñigo Errejón, explicou durante a rolda de prensa que ofreceu, tras a reunión do Consello de Coordinación, que as primarias comezarán o próximo 3 de xullo e culminarán o día 24 coa publicación dos resultados, tras finalizar as votacións, que se celebrarán entre o 17 e o 22 de xullo. O obxectivo, segundo sinalou, é estar preparados ante un posible adianto electoral. A Semade detallou que este proceso de primarias comprenderá 3 votacións diferenciadas. Unha para elixir o candidato á presidencia do goberno, posto que, se non hai imprevistos, será para Pablo Iglesias. Outra para configurar a lista ao Congreso, que se votará a nivel estatal, con circunscripción única. E unha terceira para a lista do Senado, cuxos integrantes se elixirán por comunidades autónomas. Ademais, Errejón tamén confirmou que de xeito paralelo ao proceso de primarias Podemos continuará coas negociacións que entablou con outras forzas en comunidades con particularidades, foi como as definiu el, como Cataluña, Comunidade Valenciana e Galicia, para valorar a posibilidade de que estas se integren nas listas. O formato para proceder a esta integración aínda non foi fixado, según dixo Errejón. Porén, o líder da formación, Pablo Iglesias, foi máis claro que Errejón ao afirmar nunha entrevista concedida ao xornal La Voz de Galicia que a súa intención é chegar a un acordo con esa posible marea, ou espazo electoral galego de xeito que poidan presentarse como Podemos guión e o nome que habería para ese espacio, para esa marea. Afirmaba Pablo Iglesias que era moi importante poder chegar a un acordo e que viña a Galicia a expoñer a plena disponibilidade de ir xuntos, pero tamén que teñen decidido que a papeleta de todos os colexios electorais debe ter o nome de Podemos e o seu logo, e que este principio é irrenunciable. O portavoz da Alternativa Galega de Esquerda, Xosé Manuel Beiras, xa lle lanzaba unha advertencia a Podemos de que non é o galo do poleiro. Aquí, en Irmandade TV, afirmaba que Podemos guión non é nada, é algo que non vai existir. O certo é que Pablo Iglesias contestoulle que non pretenden ser galo de ningún poleiro e que Beiras é un dos políticos que máis admira, que ten unhas opinións referenciais e que está convencido de que unirán forzas nas xerais con un grupo parlamentario galego, dicía, propio e recoñecendo a personalidade nacional de Galicia. Tamén na entrevista se lle preguntaba polo bloque nacionalista galego que se abrira unha posible alianza con forzas estatalistas. Pablo Iglesias contestaba que non tiña ningún problema co bloque nacionalista galego, senón que lle tiña un enorme respeto, pero que a iniciativa en Galicia correspondía aos suxeitos políticos de Galicia e que el non era ninguén para dicirlles como tiñan que organizarse. O capítulo máis recente da historia protagonizouno o alcalde da Marea Atlántica, Xulio Ferreiro, na Coruña, quen defendeu que ningún partido está en condicións de liderar as candidaturas de confluencia e insistiu en que debería manterse o espírito da súa formación e que sexan os cidadáns os que teñan o protagonismo destes movimentos. Este era o recado que lle deixaba Xulio Ferreiro a Pablo Iglesias. Pois, moitísimas gracias, Sara. O certo é que Pablo Iglesias ven mañá a Galicia, vai estar en Ferrol, vai estar en Coruña, vai estar en Compostela, vai estar en Vigo, e como non vai se reunir tamén con Xosé Manuel Beiras. Quen tiver o micrófono aí? Porque despois do que dixo Pablo Iglesias hoxe, non quero Marea Galega, despois do que nos dixo Xosé Manuel Beiras aquí, non existe Podemos guión, algún dos dous está trabucado. Non ten por qué tampouco. Eu creo que deberíamos ir á orixe das dúas formacións. Eu creo que Podemos é un artefacto político de laboratorio que ten unha saída ao mercado pensada desde un centro de investigación universitario coas ramificacións, non vamos a ser aquí tampouco puros, é dicir, coas ramificacións que despois se ven tamén
con financiamento internacional, económicas, bueno, eles mismos estaban montados en empresas. A mí incluso me parece ben, en ese sentido, vou ser máis liberal que nos dera ser Montoro. Pero si é certo que... Hispan TV falara con nos encantados. Aproveito para dicirlo. O problema deste tipo de artefactos é que, a pesar de que son científicos, políticos de primeira magnitude, o teñen demostrado, e teñen acadado éxitos internacionais, se esqueceron que para participar nunha concurrencia electoral nun sistema determinado hai que concurrir co que manda ese sistema, que é un partido político, non? Parece que salvaron as municipais, foron un exitazo. Salvaron as municipais polos pelos, eles querían ser segunda forza ou primeira forza, non acadaron. En ningún sitio foi segunda forza, onde se presentaron coa sigla de Podemos. Mesmo a presencia dunha forza de dereitas oxigenada directamente por outro partido de dereitas, que é o caso de Cidadáns, ou por intereses nese sentido, non? De ter un pé, onde manter o tomate de pé, non? Pois xa serviu incluso para dividir ese voto que querían dar de castigo ao bipartidismo tradicional. Logo, ter detectado unha demanda de un novo xeito de facer política porque falla o que en ese momento representan os dos partidos mayoritarios non é suficiente, e creo que precisamente aproveitarán as xerais, e a súa intención é aproveitar as xerais para constituirse, sí, despois como unha estrutura normal de funcionamento dentro do que eles que despois poidan cambiar e ter incluso unhas ideas moi revolucionarias de como facer esa refundación do Estado español, do que xa tivéramos falado na primeira parte. Eu creo que o caso das mareas é diferente, e a orixe das mareas eu vexo a máis no pensamento desde unha liña de esquerda nacionalista moi foi o bipartido fai 10 anos. E que tamén atopou e detectou desde os mismos movimentos universitarios ou políticos nacionais, detectou que existía unha demanda social dunhas políticas donde confluíran a socialdemocracia, onde confluíra a esquerda e onde confluíra o nacionalismo, non? É dicir, todo aquilo que non representaban os partidos, especialmente aquí en Galicia, o Partido Popular, non? E que non era capaz de atender dunha maneira axeitada, ou o tiñan demostrado nese goberno de 4 anos, o Partido Socialista e o Bloque Nacionalista Galego. Entón, como son tan diferentes, a min a hora da verdade, cando teñen que falar para un proxecto común e conxunto, pois vexo despois que é normal que un diga peras e outro diga mazás, porque se vai vendo está claro que quizás os non son bien os mesmos objetivos, non? A ver, como vedes vos? Eu penso que, quero dicir, o que existe nestes momentos, tanto no noso país como no conxunto do Estado, é o que algúns analistas chaman espazo de ruptura, quero dicir, existe un descontento, quero dicir, as clases medias pois están devaluando, non? E existe un caldo de cultivo e un descontento que capitalizan diferentes formulacións políticas, por exemplo, en Irlanda, sen ir máis lonxe o Sinn Féin, en Grecia a Syriza, e eu penso que esa dinámica se está a dar no conxunto do Estado. Eu penso que o grupo promotor, o núcleo irradiador, que lle chamaba Errejón, de Podemos, foi hábil, non, a hora de ver ese fenómeno, pero penso que se trabuca, non? A consecuencia das candidaturas de Unidade Popular que tiveron, eu estou con Javier, unha dinámica diferente na Galiza, porque na Galiza existía Nova, existía o proceso de Ague, tamén houve moitísima xente que estaba desencantada co mundo do nacionalismo aquí no proceso de Compostela Aberta veuse, non? Xente pois que estaba no BNG ou que estaba na casa, desencantada, que entrou, quero dicir, hai esa suma de caudal independente. Incluso esa definición que nunca escoitara, xente desencantada co bipartito, non? Tamén moitos contingentes. Vamos a ver, en Santiago hai xente desencantada do proceso de primaria socialista, que tamén se incorporou a ese proceso. Incluso. No, a ver, quero dicir, existe unha certa transversalidade, non? Pero sí que é certo que bueno, quero dicir, existe unha dinámica bastante equilibrada entre as xentes, pero, dende logo, sin o que foi a experiencia de Ague, non se podería entender, non por unha cuestión do peso que tiveron as organizacións nas listas, sino por unha cuestión de dinamizar e de levar adiante ese proceso. Eu penso que o que falábamos antes non era baladí, non, en relación ao tema do proceso constituinte. Eu penso que estamos nun momento de excepción e veremos, en función do resultado das xerais, se vamos a un escenario onde se pode abrir... Que en función das respostas a esa pregunta, claro, os camiños
de propostas políticas... Claro, porque, por exemplo, cando saíron de Vista Alegre non falaban de Podemos Guión. De Podemos Guión empezaron a falar agora. Podemos Guión, por exemplo, se adapta perfectamente o que hai en Valencia. En Valencia o que existe a coalición Compromís, que está sentada, e existe Podemos cunha forza emerxente, non? Pero na Galiza ese esquema fica caduco, porque iso xa o tivemos en 2012. Si que certo que non estaba Podemos. Pero claro, volver a repetir agora un esquema de coalición, eu penso que sería involucionar. Quero dicir, incluso unha coalición ampliada, quero dicir, unha coalición co BNG, con Compromiso, con Podemos. Eu penso que hai que dar un paso máis alá. Na liña do que dicía... Unha pregunta, Pepe, seguindo un pouco esta fraseoloxía de Íñigo Errejón, non te dá a sensación de que o que el chama sectores laterais aliados e cada vez non son tan subalternos como el pensa? A ver, eu penso que ese tuit que a xente se riu moito, eu penso que obedece... O tuit o tomo en serio, me parece que aí está condensado en 140 caracteres todo o pensamento da dirección. Non, a ver, eu penso que aquí o núcleo irradiador é outro, quero dicir, e non é un partido político, sino que é diferente xente que neste momento quere construir un espazo en común precisamente para darlle un golpe, non? O vimos en Compostela, pódese ser a forza máis votada o Partido Popular, que algo que non pasara, era un escenario que a esquerda rupturista, a esquerda nacionalista nunca tivera, non? E entón eu penso que nese sentido a experiencia é positiva. E logo despois, claro, se facemos unha valoración de que as eleccións non serven, no sentido de que hai moitísima xente que se queda na casa, no sentido de dicir que iso non representa a dinámica social. Claro, quedarnos con que o que queremos é ter un grupo parlamentario en Madrid, eu penso que é unha análise cativa, o que temos que dar un golpe para intentar mudar as relacións de forza co Estado e para situar a Galiza nese marco. Estamos nun escenario, como dicíamos antes, onde hai dúas posibilidades, unha segunda transición, onde xa entrou Felipe VI, que eses pasos se están a dar, é algo evidente un proceso constituinte. Por exemplo, en Cataluña é absolutamente actual que a alcaldesa de Barcelona, Ada Colau, que non se considera nacionalista, vai adiada a manifestación. Eu penso que haxa xente que se diga non nacionalista, que entre nesas dinámicas, suma, e penso que nese sentido hai que reforzar iso. Denise. Sí, bueno, coincido contigo no que dices de que, desde logo, se eu dirixise algo no nacionalismo, eu querería sumar a xente non nacionalista a miña candidatura, porque eso me reforza. Si estás mirando, si efectivamente esa xente está informada ou conoce o problema do sector naval en Ferrol, pois claro, igual non están, pero yo podes explicar, non? Porque a xente ao final escoita e é máis razonable do que pensamos. Despois, sobre o tema de Podemos, eu, bueno, en primeiro lugar, teño que decir que Podemos, eu admiro moito o que fixeron, como observador e como simpatía que teño, posto que un partido que, ao fin e ao cabo, defende a xente que o está pasando mal, hasta certo punto, e lle sirve de representación. O problema que lle vexo a Podemos é que é un partido leninista clásico, é dicir, un partido con un núcleo irradiador, que ten unha disciplina cuasi militar. Unha organización, desde logo, leninista. É unha organización leninista, moito máis leninista que a propia UPG ou que o PC, ou, vamos, é dicir, e aparte, leninista, sobre todo, no sentido de orientado á toma do poder. É dicir, o que quere Pablo Iglesias é fortalecer o partido todo posible para, se non gana desta, poder ganar dentro de 4 anos. É unha hipótese, pero creo que igual estades de acordo comigo. E vai facer iso a coste incluso de que igual, presentándose en solitario en Galicia, vai a debilitar a alternativa dese espacio de ruptura. Igual debería ser xeneroso, non? Se non fora tan, digamos, tan a polo poder, igual debería ser xeneroso, e no País Valenciano, no que decía Rejón, non? De espacios con particularidades, País Valenciano, Cataluña, Galicia, tal, igual debería renunciar ás súas siglas, non? E se realmente cree no principio... Me falta o País Vasco nas particularidades. Sí, e no País Vasco, desde logo, non? En Euskal Herria, non? Incluindo Navarra. Si el, desde logo, cree na autodeterminación, no principio das nacionalidades, creo que os trotskistas franceses en Córcega non se presentan, non? Non presentan lista, porque é outro país, pois, bueno, Podemos pode ter organización, pero, bueno, tampouco hai que chegar a esos extremos, pero que participen en outra cousa, non? Hai unha cousa que se acaba ti, Javier, que... Bueno, dalle, despois a coche. Non, sempre é unha acotación. Hai unha formulación exitosa de eso. É dicir, a presenza do PSC e posteriormente do Partido Socialista Vasco, aínda que este sí como federación, dentro do Partido Socialista, ten moito que ver nese sentido. É dicir, o PSC era un partido absolutamente independente, ca súa organización, cos seus porcións e cos súa tesourería, que quizáis despois da organización máis importante, non? Porque como se pagan os cartéis e todas estas cousas, non? E como se pode facer unha campaña electoral, bueno, pois todo iso
está claro que se pode facer pois igual en todas as, como lle chaman, territorios con... Sí, con particularidades. Con particularidades, bueno, pois como lle queiran chamar, pero vamos, que ven a ser o principal problema a afondar e a resolver nesa proceso que se poda facer constituinte, non? É dicir, como podemos chegar ao novo entendemento que as comunidades autónomas non resolveron, non? Hai unha cousa que sacabas na anterior intervención que é moi interesante, non? Podemos nestas eleccións municipais e autonómicas, ali onde se presentou coa súa sigla, en ningún sitio, pero en ningún sitio foi capaz de ser segunda forza. Quedou por detrás de PSOE e de PP. Ali onde houbo chamémoslle mareas, chamémoslle candidaturas de confluencia, de unidade popular, non só foron capaces de superar o Partido Socialista, sino incluso pois, aquí en Santiago gañarlle o Partido Popular. A miña pregunta é, Pablo Iglesias é consciente disto ou non? E se é consciente disto, entón, de que se trata? De presentarse el? É que é máis importante do que parece, xa que expusen eu, quixera tamén un pouco afondar nese sentido. Non é só, o sea, eu non poñería o fincapé en canto conseguiu Podemos ou en donde se quedou Podemos, é dicir, na fagocitación de Esquerda Unida, que en algúns lugares era máis complicado, como en Andalucía, pero que aquí o tiña doado pola propia presencia territorial da organización, moito, precisamente tamén, polo que decía Francisco Rodríguez, é dicir, o poder que poidera ter o sindicato, Comisións Obreiras, que aquí, pois, efectivamente, a CIGA lle ten absorbido moito, non? Bueno, aparte deso, está que pasa cos partidos contra os que realmente se falaba nestas eleccións, non? É dicir, o Partido Popular en Santiago, o Partido Popular na Coruña, ali onde tiveron presencia as mareas, como queda? Queda moi tocado, pero non só eso, senón que en Santiago se lle gana, é certo, pero é que ademais a forza que compite directamente con el pasa a terceira forza, co cual desplazas ese bipartidismo. E iso sí é realmente importante, e iso é algo que Podemos non conseguiu cando era realmente ese primeiro objetivo que querería conseguir seguramente na maioría das cidades. Eu creo que os seus objetivos teñen moi marcados, efectivamente a súa estrutura é moi básica como partido, a min é algo que me decepciona tamén como politólogos, porque a verdade é que para ter ese sérmolo nun proceso científico, non universitario, onde se estudia a ciencia política, por lo menos a min, desde o alleo, me resulta tremendamente estrano que o que non proban sexan novos xeitos de artellamento interno tamén dos partidos organizativos, non? Que sexan nese sentido tamén innovadores, pero van ao máis clásico, o que sabes que non vai fallar, non? A un sistema radial e piramidal ao máximo, non? Home, e se me permites unha última acotación, esta xa con mala leche. Pepe, me dá a impresión de que a falta de abogado do diaño que defenda a Podemos, estás a tomar un pouco ti esa labor. Equilibra bastante ben isto, pero na contestación anterior, como che toca sustituir despois de mí, me dá a impresión de que así é. Eu creo que, aínda que haxa que facer unha aproximación neste caso, é que eu creo que as mareas que vayan xuntas e tal, o feito de que Podemos absorbera de algún xeito o proxecto que en Galicia supoñen as mareas sería terriblemente decepcionante. Non sei que opinas. Non, pero eu penso que esa dinámica non a pode facer nin Podemos nin ninguna outra organización política, non? De feito, ese caudal creativo, esa chegada de independentes, sería o traste, non? Quero dicir, a xente da mesma maneira que saiu da casa, volvería, quero dicir, e tan ricamente, non? Porque, evidentemente, facer política de esquerdas non é para vivir dela, nin para facerse rico, non? Entón, bueno, eu penso que esa é unha reflexión que está en riba da mesa. Que acontece? Que eu penso que na propia dinámica do Estado, se non se dá ese proceso de confluencia, eu penso que o papel de Podemos é relevante. Quero dicir, eu non comparto que sexa unha organización leninista, eu penso que son xente que proviña do asesoramento político que decidiron montar a súa propia organización política. Non, pero bueno, eu penso que é outro debate, non? Pero bueno, por exemplo, en Madrid,
o que vimos foi como ahora Madrid se apropiaba dunha candidata relativamente moderada, transversal, e ese voto o capitalizaba nas eleccións a comunidade autónoma Gabilondo e o PSOE, non? Sí, de feito, houve un votante que fixo o voto Gabilondo, Manuela. Claro, entón refiro... Nos barrios máis ricos de Madrid. Curiosamente, nos barrios Non máis sei, pobres... non mirei tanto os resultados, non, pero a min o que me resulta chamativo das últimas cousas que ven dicindo Podemos, que non era exactamente o mesmo, bueno, o mesmo que dicía nas eleccións europeas, é desbancar ese eixo de esquerda, non? Porque eu sí que estou de acordo con que hai que utilizar unha linguaxe inclusiva, que a xente entenda, quero dicir, por enarbolar os principios non consigues absolutamente nada, pero claro, tamén teño a sensación de que últimamente nas enquisas o Partido Socialista conseguiu de alguna maneira atraer a sectores cos que rompera, non? Precisamente agudizando iso. Un dos lemas que utilizaba Pedro Sánchez era un discurso de cara á maioría, de cara ás maiorías sociais, eu penso que iso ten contido político, non? De cara ao que vai acontecer no Estado, eu penso que ou se dá unha dinámica de proceso constituinte, e eu penso que o que revela o tema vasco é que aí, bueno, pois... Que eso está por ver, non, Pepe? Sí, bueno, pero eu penso que aí hai un proceso de acumulación que foi o de H. Bildu, que é previo, e aí incluso hai sectores que viñan... Referimos un proceso de ruptura ou constituinte. Sí, pero incluso dentro da propia esquerda españolista no País Vasco, pois xa está, por exemplo, a Alternativa, non? Que antes estaban en Esquerda Unida e agora son un partido independente, non? Quero dicir, houve xa mutacións que xeraron un suxeito, non? Entón, para unha forza como esta é complicado entrar nun sitio onde existe unha dinámica propia tan asentada, non? Pero eu penso que sí que é relevante que ese proceso de confluencia se dé, por exemplo, xa remato en Aragón, por exemplo, un proceso de achegamento a Xunta Aragonesista, no? Que é un partido que tivo unha pequena representación, pero que sí que ten un capital político, histórico acumulado importante, seguramente faría que Chenique fora o candidato alternativo PP, non? Eu penso que esas cousas tamén as deberían de reflexionar. O digo porque senón, que dicir, eu comparto, non? Que a nós, sobre todo, o que aconteza en Madrid nos vai a condicionar aquí. O que pasa é que se entramos nun escenario dun cuatripartidismo, onde Podemos non ten capacidade para entrar nas institucións, pois claro, evidentemente, eles tamén teñen un discurso gañador que virían a equiparar, bueno, pois o que conseguiu facer Anguita pois fai 15 ou 20 anos, non? Veña, Denis, rematamos. Nada, bueno, simplemente ratificar o tema ese, eu sí creo que son leninistas, por canto que están moi orientados a toma do poder e por canto que teñen unha estrutura vertical na cal os círculos, que ao principio falaban moito de darlle poder aos círculos, agora parece que non pintan tanto. Dito isto, eu non me parece lexítimo. Hai debate. Mas claro, despois da fórmula de primarias. Me parece lexítimo. As primarias son perfectamente democráticas. Que pasa? Que representan pouco as minorías. Hai distintas formas de entender a democracia interna. Unha é o ganador leva todo, e os outros, pois... Que é a fórmula pola que se votou. Sí, pero que é respetable e democrática tamén. E a outra que representar as minorías. Eu non quixen citar a palabra leninismo, eu fixen a propósito, é dicir, falo dun sistema ao modo leninista, podemos decir, adaptado aos tempos, é dicir, colleron esa estrutura por ser das máis básicas, e a mí o que me dá impresión, o que quero trasladar é que eu creo que dentro da dirección política primixenia do artefacto este de Podemos está a premura dos tempos electorais que lles tocou vivir. Entonces, necesitan de algún xeito rápido, aínda que sepan que en esa historia van a perder moitas plumas, porque, claro, estás facendo moitas críticas a esta, pero creo que como son resultadistas 100%, pero debían ser un pouco menos resultadistas. Eu creo que... Pero é que agora ou nunca, que despois acabas a crise. Vamos deixar os últimos 20 segundos a Denis, que non, para que non se lles quede xente polo camiño. É dicir, é mellor igual que vayan un pouco máis despacio e desde logo o discurso xacobino de circunscripción única, eso é intragable para Compromís, para os que somos nacionalistas galegos ou galeguistas, iso é intragable. Nunca vimos en ninguna outra forza política. Non se pode pasar por iso, por iso xa é pasarse. Bueno, Javier, moitas gracias por vir. Non pode ser tan corto. Non pode ser, bueno, tan corto, levamos casi 2 horas e 3 cuartos. A mí fixose moi corto. Espero que os televidentes tamén. Moitas gracias, Pepe. Nada, agora que viñeche de o meu barrio, xa nos temos que ver máis. Claro, aquí estamos. Moi ben, claro. E Denis, moitas gracias. A ti. Estuveche cómodo? Moi cómodo. Sí? Sí. Bueno, pois isto é así, non ten moito máis. Pois, moitísimas gracias a todos e a todas. Até aquí deu de sí o Afiando a Agulla. Xa xoves, mañán venres, último día da semana, último Afiando a Agulla. Vémonos mañá. Boa noite.